Sí. Bueno, moi bo día, moito obrigado a todas e a todos por acudirdes a este almorzo informativo que ten por obxecto presentar públicamente as liñas de traballo que imos desenvolver o Bloque Nacionalista Galego dende xa coa nosa eurodeputada Ana Miranda para defender en Bruxelas os intereses de Vigo e do conxunto de Galiza, nunha nova legislatura europea na que por vez primeira dende 1999 o BNG dispomos de escano no Parlamento Europeo dende o inicio da legislatura grazas ao grande avance nas eleccións do pasado domingo nos que Vigo, nese avance, tivo un papel absolutamente determinante. Dos 8.405 votos que sumou, que incrementou o apoio BNG no conxunto de Galiza, en Vigo subimos 7.462, o que equivale a 8 de cada 10 novos votos que sumou o BNG en Galiza producíronse e rexistráronse na cidade de Vigo. Falamos de que na cidade de Vigo o BNG atinxiu o maior aumento porcentual de todas as cidades galegas, cun incremento de 8 puntos porcentuais, o que supón o dobre da media de todo o noso país. De compararmos o resultado das eleccións do pasado domingo coas últimas eleccións europeas que non coincidiran con eleccións municipais, que foron as do ano 2014, falamos de que en Vigo o BNG aumentou nun 176% o número de votos na maior cidade do noso país. O mellor resultado do BNG en Vigo nunhas eleccións europeas nos últimos 20 anos, un resultado que se engade ao sostido e continuado aumento de apoio na nosa cidade nas 4 eleccións que se celebraron no último ano. Lembrando que nas municipais conseguimos triplicar a nosa representación, que nas eleccións xerais do 23 de xullo do pasado 2023 aumentamos un 45% o número de votos vigueses á candidatura do BNG, que conseguimos o fito histórico nas pasadas eleccións galegas do 18 de febreiro de nos converter na primeira forza política na nosa cidade, e a eso temos que engadir o apoio das 20.460 viguesas e vigueses que escolleron a papeleta do BNG encabezada por Ana Miranda o pasado domingo. Resultados, unha tendencia acumulada que visa, que confirma que o BNG non temos nin teito ni límites na nosa cidade e un apoio que, para alén de agradecer con total sinceridade, imos corresponder con máis traballo, con máis compromiso e cunha defensa ainda máis firme e coherente dos intereses da nosa cidade. O grande resultado das eleccións europeas vai permitir que os temas, que as cuestións chave para a nosa cidade, para o conxunto da área de Vigo, vayan estar presentes con máis forza en Bruxelas a través do escano galego dunha orgullosa viguesa de Bouzas como é Ana Miranda. A defensa dos nosos sectores productivos, do naval, da automoción, da pesca, mais tamén o escano do BNG vai dar a batalla até o final con firmeza para garantir a atención das necesidades infraestructurais da nosa cidade co obxectivo estratégico de lograrmos que Vigo este en condicións de desempeñar como verdadeira capital galega da Eurorrexión Galiza Norte de Portugal. E neste sentido, dende logo, o que quero transmitir é que as viguesas e os vigueses poden ter a total confianza, a absoluta certeza de que Ana Miranda vai seguir a exercer durante este novo mandato sen dependencias, sen subordinacións, como a voz viguesa en Bruxelas, como esa voz galega firme en defensa dos intereses da nosa cidade e do conxunto do noso país. Cedo xa a palabra á nosa flamante eurodeputada para dar conta das liñas concretas, dos ámbitos concretos nos que vai centrar xa o traballo dende o minuto 1 no Europarlamento. Moi bo día, Vigo, moi bo día a prensa, moi bo día, sobre todo, aos meus compañeiros e compañeras do BNG que xuntos fixemos un traballo de acadar nesta cidade 20.460 votos e saudar, dende logo, as viguesas e as vigueses que nos apoiaron, que depositaron a confianza no BNG nestas eleccións europeas do pasado domingo. Eu, a verdade, que quería empezar na miña cidade, sinto un orgullo moi grande de ser viguesa, de ser galega, pero quería empezar na miña cidade. Creo que era de recibo, creo que era, ademais, simbólicamente, co peso que ten Vigo en toda Galiza, non só poboacional, sino tamén industrial, sino tamén en materia de sectores tan importantes nos que fala a Unión Europea como pesca e tamén de infraestructuras ou de falta delas. Quería empezar hoxe aquí. Esta vai ser un ciclo de visitas, mentras non entremos no escano, día 16 de xullo, un ciclo de visitas por toda Galiza, cada venres,
xoves e venres, mellor dito, que se vai chamar a eurodiputada do BNG percorre o territorio, porque creo que tamén é importante normalizar que nós estaremos aquí e alá, nós vivimos aquí, non como a outros, nós vivimos aquí, no territorio, e ademais estamos en Bruselas para defender o país. Nese sentido, este é o resultado mellor acadado do BNG en Europea SOAS en 25 anos, e é unha honra que ademais suceda na nosa cidade e, por suposto, unha inmensa responsabilidade. Poden estar moi seguras as viguesas e os vigueses que vou a traballar coa mesma constancia, coherencia e, dende logo, traballo por esta cidade e por Galiza. E como comentei tamén na campaña, Vigo ten problemas aos que é necesario dar resposta. Son as necesidades de vivenda, son os temas do sector de declive industrial, son o tema da P9, o corredor atlántico, coa necesaria saída sur e, dende logo, o sector pesqueiro. Pero tamén temas medioambientais dos que falarei a continuación. Por iso, no BNG imos presentar, a partir do 16 de xulio, que empeza o escano, que agora non se poden presentar preguntas aínda, imos presentar unha serie de iniciativas e propostas nestes eidos. Tal como se anunciou tamén en campaña, en vivenda vamos presentar unha iniciativa para a creación do Fondo Europeo de Vivenda para que se invista en vivenda pública. As viguesas e os vigueses non poden seguir soportando que nesta cidade haxa estas carencias, que teñan que pagar altísimos prezos de alugueiro, que non haxa vivenda suficiente e tamén que o precio de compra sexa o máis alto de toda Galiza. E para iso é necesario ter un fondo europeo de vivenda pública específico que permita a territorios como o galego poder recibir fondos directos para a construción de vivenda pública. Eses prezos tan elevados que falamos son moi diferentes ao resto das cidades europeas, nas que hai soldos máis elevados, e é inadmisible para nós ese negacionismo que ten o PP e o PSOE en non admitir que hai un problema de vivenda pública evidente na nosa cidade. No tema industrial, é moi importante por fin a este declive industrial que ten a cidade. Este declive existe según os datos. Según o Instituto Galego de Estadística, nos últimos 15 anos, o número de empresas do sector naval baixou o 43,1%, e no caso da automoción, baixou o 10%. Polo tanto, sabemos que as políticas europeas afectan moitas veces negativamente a unha cidade como a Vigo e hai que prepararse e hai que estar activos para defender en Bruselas que cheguen máis fondos e que cheguen máis infraestructuras, pero sobre todo para defender unha política industrial que nos beneficie. Tendo en conta esta situación, xa agora neste período, que aínda son eurodiputadas hasta o día 16, pero xa na renovación, fixemos un traballo moi importante respecto á automoción, para que non haxa unha deslocalización e tamén que no caso de adaptarse a unha transición xusta, que esas empresas queden aquí e non se xan trasladadas ou que os fondos veñan para implementar esa actividade industrial. No caso de territorios afectados pola transición ecolóxica e enerxética, que Galiza vai ser un deles e que non se están preparando. O que non queremos é que vayan os fondos a Altri e si vayan a industrias das que vive a xente, das que viven moitas familias e ademais que vertebran o territorio. Por lo tanto, a seguinte proposta é que seguiremos solicitándolle á Comisión máis fondos no marco da política de cohesión e do Fondo de Transición Xusta para a comarca de Vigo. Vigo necesita máis fondos de transición xusta porque é un territorio altamente dependente da industria de automoción e queremos, evidentemente, blindar eses postos de traballo, que iso é o que nos preocupa, ese eido social que teñen empresas para que o declive industrial non lle afecte como está afectando. Outro tema importante, que además está de moda, porque onte foi discutido no Congreso, é o da P9. Como sabemos, para Vigo non é suficiente a gratuidade no tema do Morrazo, temos que ir a máis, queremos unha autoestrada libre e gratuita sen peaxes, como defendeu esta semana en Madrid o noso deputado Néstor Rego e a nosa portavoz nacional, que foi polo tema das transferencias. Acadouse ese apoio do Congreso para iniciar os trámites para a anulación da prórroga da P9 e a xestión directa da autoestrada e a supresión das portaxes. Pero vou un paso tamén máis alá. Onte solicitei polo portal de transparencia da Unión Europea, como eurodiputada, a Secretaría Xeral da Comisión Europea, o acceso ao documento de infracción no que está, neste caso, o Estado demandado
pola concesión da licitación da AP9. Nos queremos acceder a ese expediente para saber como está o Estado e, ademais, quero lembrar que faltan moi poucos días para que o Estado teña que dar unha resposta e nos pilla, ademais, na entrada no escano, co cal un dos traballos que farei como eurodiputada galega e de Vigo será a preocupación polo estado desa investigación que hai contra o Estado pola AP9 e, ademais, o acceso a un expediente que por agora non é público e que, ademais, ten que respostarlle rapidamente ao Estado se esa licitación foi legal ou non foi legal. Para nós non foi legal, nin tampouco lexítima. Bueno, presentamos moitas iniciativas xa con ese tema nesta legislatura e cada vez temos máis indicios de que esta concesión foi unha prórroga ilegal, pero agora queremos acceder a ese expediente. Despois, o terceiro tema, despois de levar máis de 12 anos pelexando nos tempos en que o BNG está ali, ás veces nos canos, ás veces non, pero sempre pelexando polo mesmo, en todos os períodos que estivemos en Bruxelas, o corredor atlántico. Nos fomos que empuxemos o Porto de Vigo en primeira liña para que fose e recibise e que fose considerado como porto da rede principal e, ademais, que recibise os fondos correspondientes. E o PP e o PSOE boicotearon aquelo hai 12 anos. Lembra, Xavier, que estábamos denunciando nós e non se nos fixo caso. E iso tivo unha traslación no tempo para que agora estemos onde estamos, en que non veñan fondos até o ano 2040. Como pode ser iso? Bueno, pois as iniciativas que nos vamos facer, e para iso quero entrar na Comisión de Transporte, estáse decidindo esta semana, ademais, que de feito estiven en Bruxelas para solicitar as comisións nas que queremos entrar, e unha delas é a solicitud de transporte. Nos o que queremos é que esta situación na que nas redes transeuropeas o Porto de Vigo está na segunda fila, pase a primeira fila e que o Corredor Atlántico teña moitos máis fondos, que non sexa unha decisión discriminatoria e que se decida sobre unha implementación desa infraestructura ferroviaria para Vigo e para o norte de Portugal e que o Corredor Atlántico teña unha importancia maior e, ademais, menor en plazos. Non é normal que teñamos que esperar até prazos de 2040 e de 2050, como está pasando. Porque sí, meteuse o Porto de Vigo na rede básica ampliada, pero hasta 2040 non vai haber ningún tipo de investimento. Entón, creo que temos que facer unha gran ofensiva e eu xa anuncio que nós, como BNG, vamos a preparar unha estrategia para que o Corredor Atlántico sexa visible en Bruxelas e instamos dende aquí a que todas as forzas dos sectores económicos, industriais, comerciais, de todas as actividades se unan con nós nesta batalla no Parlamento Europeo que vamos a dar para que o Corredor Atlántico e Vigo sexan acelerados. E, de feito, faremos a partir de agora moitas máis reunións precisamente para que teñamos unha preparación desa estrategia máis adiante, cando se empece o escano, contando, por suposto, coa nosa valía do noso Xavier Pérez Iglesias e de todo o grupo, porque creo que é unha batalla que temos que dar dende Vigo e agardo que veñas pronto a Bruxelas precisamente liderando isto comigo alá, porque Vigo ten que estar en primeira liña e non podemos seguir esperando nin deixando que nos defendan outros, porque vimos que cando o Bloque está sempre se defendeu este tema e esta vai ser a nosa batalla. Por suposto, o cuarto tema é algo que lle gusta moito a Óscar, que é o tema pesqueiro. O sector pesqueiro na nosa cidade dá 9.000 empregos directos, 4.000 indirectos, moitos máis tamén de forma indirecta en outros sectores económicos, e é fundamental que Vigo conte na política pesqueira común. Eu anuncio que vou estar na Comisión de Pesca do Parlamento Europeo, é unha gran noticia porque para Galiza sempre ter unha voz directa da pesca e do marisqueo e, ademais, unha voz que está aquí, que recorre os portos, que está cos sectores, que ven as reunións. E, además, creo que está tamén o tema de Conxemar un pouco no aire e nós tamén queremos presionar para que Conxemar fique en Vigo e tamén presionar dende Bruxelas. A pesca será, polo tanto, un cabalo de batalla e un cabalo de batalla que empeza xa porque hai que nomear un comisario ou comisaria nos meses seguintes e nós queremos que haxa un comisario específico de pesca e non o que foi ata agora, que foi un comisario antipesca. Por suposto,
Xa por último tema, hai que defender a nosa cidade en Europa, ten que ter unhas políticas medioambientais que protexan o territorio, no que é o saneamento da ría, pero tamén no saneamento do ar. O que non se pode é facer políticas do contrario que se fai nas cidades europeas, que plantan árbores e aquí resulta que os cortan. Políticas de arboricidio, con un procedimento de infracción aberto pola calidade do aire. Precisamente, cando plantar árbores é o que combate ese tipo de políticas. Nós vamos a tamén facer unha investigación sobre ese procedimento de infracción aberto sobre a calidade do aire, que nos preocupa moito e nos preocupa tamén todos os colectivos que están denunciando este corte de árbores que creemos que vai en contra desas políticas de transición xusta precisamente. E estes serán os temas principais nos que nos ocuparemos. Como decía, pois os temas relacionados coa industria, co corredor atlántico, coa AP9, co sector pesqueiro e cos temas medioambientais. Por suposto, hai outros temas que tamén van parellos no escano, que son relativos pois ao que poden ser todos os problemas da comarca, como o saneamento, tamén os problemas relativos a cuestións relacionadas pois co estatuto do artista, que aquí sabemos que hai moita xente creativa e iso tamén o vamos a impulsar, e todas as políticas relacionadas tamén co emprego, non? Que tamén trataremos de introducir a través da Comisión de Emprego e de Asuntos Sociais. Pero, como o problema da vivenda xa é un tema que tamén vai ligado ao tema do emprego, tamén será o noso cabalo de batalla nesta legislatura. De feito, hai unha campaña en marcha para recoller máis dun millón de sinaturas para que exista ese fondo europeo de vivenda pública, e nós tamén estaremos, cando definamos o principio do escano e todo, estaremos porque creemos que, ademais de ser un problema europeo, no caso galego, é unha das preocupacións maiores da cidadanía neste momento e ligada ao emprego. Entón, estes serán os temas, hai moito traballo por facer, pero sobre todo esa ilusión que temos de empezar unha nova etapa, porque é a primeira vez dende a época de Camilo Nogueira, outro vigués, que temos escano en noite electoral. Eso significa que tamén en noite electoral e en período de inicio podemos ter máis peso político, escoller máis comisións e ter unha incidencia dende o principio, nun momento no que Galiza precisa ter esa voz galega no Parlamento Europeo e con total humildade, con moita forza e con moito traballo, pois de novo agradecer as viguesas e os vigueses que nos apoiaron e que van a contar aquí cunha eurodiputada de Vigo, galega, que vai a defender Vigo e que vai a defender Galiza, con todo o que prometimos en campaña, de ser a voz galega en Europa. Sabemos e hai probas e evidencias de que o noso traballo sempre tivo eses resultados, pero agora queremos dar un paso máis que acadar para a cidade e acadar para Galiza moito máis apoio por parte de Bruxelas en fondos e en políticas que nos beneficien e non que nos desmantele. E por agora deixamos...